As xornadas de folclore iniciaron o seu percorrido por Celanova e o Barco de Valdeorras na noite de onte. As 6 agrupacións folclóricas, divididas en 2 grupos, como é habitual, despregaron ante un entregado público toda a maxia, a historia e a cultura dos países que representan e que recollen no seu folclore. Os asistentes á cita en Celanova descubriron as danzas e a música de México, Senegal e Panamá. No marco, o escenario foi para os membros das agrupacións de Colombia, Taiwán e Serbia. Un colorido espectáculo que converteu a noite nunha rica experiencia de apertura ao mundo e ás súas tradicións. O ballet folclórico do Instituto Tecnolóxico de Celaya de México, os senegaleses do Bailet Yamu e a Academia Andrés Valiente Danzas e Proxeccións de Panamá serán os protagonistas na noite de Maceda hoxe a partir das 10:30. En Verín abrirán a Festa da Cultura os colombianos da Fundación Ballet Folclórica de Nopsa. Seguidamente subirán ao escenario o grupo de Taiwán Yuan Dance Group e pecharán a noite os serbios Kutzrem. A cita será tamén ás 10:30. As delegacións participantes foron recibidas hoxe pola mañá na Deputación.